Hola a todos, hoy nos encontramos con Mónica, la responsable del proyecto Las Vacas dos Meus. Estuvimos en su granja y hoy tenemos la segunda parte, en la visita a Lanzán. Y nada, veremos las instalaciones, hablaremos un poco de lo que le parece nuestro sistema de trabajo, nuestra metodología y también iremos a ver algunas fincas para que pueda ver cómo tenemos el manejo y el forraje que vamos a recoger en breves fechas. Y esperemos que saquemos buenas conclusiones, que ella se pueda llevar las cosas positivas que encuentra aquí y nosotros seguir aprendiendo de ella y de su proyecto, que es una pasada. Bueno, Mónica, después de esta visita, la segunda parte, ya conoces la ganadería Lanzán. ¿Qué es lo que más aprecias o qué diferencias notaste con respecto a lo que tú haces o a otras granjas que viste? Bueno, obviamente o sistema semi-extensivo é moi distinto do extensivo puro, non? Unha das cousas que máis me gustan é a docilidade que tes a base de moito traballo, porque hai que estar peleando con eles todos os días, que isto non vén do aire. Bueno, para min é que iso é o 80% da ganadería. A nobleza do animal e a docilidade. Despois, que che pareceu un pouco o manexo de aleitamento? Que lles damos esa toma de leite aos becerros de 7 a 10 meses antes de que salgan a pacer fora, que os becerros pequenos teñámolos guardados por sexo e por tamaño polas noites e depois polo día están coas súas máis todo o día. Bueno, pois iso é unha parte moi importante, está claro. Estades facendo unha aposta moi pop, con ese período de lactancia, apostando por un pouco máis de leite que o resto, porque, bueno, moita xente non valora o desgaste que se supón tamén nas produtoras, entón é unha aposta por repartir unha alimentación natural e de maior calidade o que estás ofrecendo ao público, em, e que, bueno, pois para ti supón tamén unha contraindicación nesa forma de facelo. Sí, porque como están empreñadas Claro, da hai que siguiente pensar, cría y por eso solo lo hacemos por las mañanas, para no castigar claro, a las madres y que puedan también guardar un poco de energía para la cría efectivamente. que van a hacer. A gestación, conleva un desgaste maior, a nivel metabólico, ao final a nai ten que producir un alimento de gran calidade, tanto no leite para a cría que está agora, como, eh, na creación de alimento que está facendo para o gestante interno, non? Entón, eso aínda demostra moito máis, a gran alimentación que estás facendo, porque os animales están estupendos. Después de que vires todas as instalacións, as fincas, o manexo, que me podes dicir, que me podes aconsellar que implementar aquí? Madre mía, te voy para aconsellar que acabo de entrar por Bueno, Maquinaria. pero tú sempre unha visión desde Desde fora, fora, sí. a veces estás aquí e non Como o se ves. di, 4 ollos ven máis que 2, non? Pois non que sei, a verdad. A ver, un cando observa moitas cousas ao final é pa gustos, porque non hai absolutamente, creo que non hai absolutamente nada que digas, bueno, se fas isto vai ser 100% bon para todo, non? Eh, Pois non sei, a veces ao mellor o sistema de cama, por exemplo, ten 2 tipos de cama, non? Pois bueno, un vaiche xenerar máis nitróxeno que o outro, máis perda de nitróxeno para o solo, ao final cando pasas secado. Entón, claro, o que é bo para unha cousa é malo para outra, eu que sei, e despois vai a gustos de cada un, non? Eu teño unha preferencia, pero iso non ten que ver, porque, bueno, eu como nas miñas instalacións non é necesario, No. gastar sempre fora, é diferente. Supoño que algo no que os dous tocamos e debemos de mellorar é na gestión do pasto, non?
dese pastoreo Sí, de maior carga, de claro. menos exercicio, Aí, aí é lo que estamos, estamos traballando todos ahora para implementalo. aí estamos con Xan. Efectivamente. A ver que nos di, claro, é Exacto. unha das cousas que hai que cambiar, Sí, mellorar sí, no sí, manexo sin dos lugar a animais dudas. para que o campo non este tan castigado e podamos producir unha erva de maior calidade para que os animais teñan os nutrientes suficientes para producir a mellor carne e a mellor leite posible para as súas crías. Sí. Ao final o descanso do suelo é o pilar de todo. É o pilar de todo, porque ti estás facendo todo a un nivel excelente. Bueno, xa por rigor do foi con levan sendo de ecolóxico, non? Pero ademais xa non é só polo é que vai en ti, non é que vai na certificación, que vai en ti, que dices en estes valores. Entón, vai todo unha cousa Ligada da con man da outra. Ao final é algo sinérxico, como debe ser. Entón, simplemente é cuestión de tempo, de ir implementando e que estas cousas se asenten. Porque outra cousa que moita xente non sabe é que pensa que isto vai empezar para lunes, non? No. Os ciclos da natureza son caprichosos a veces. É unha aposta a largo Claro. Isto é unha aposta a largo plazo e a veces ti queres implementar un sistema, por exemplo, eu quixera empezar coa luns a facer o bacterio racional, pero eu de momento non podo, porque teño outras cuestións que solucionar e, bueno, pues a natureza ten os seus procesos e as vertentes. Entón, bueno, pues nese aspecto é un negocio caprichoso. Hai que E que te levarías tú de aquí? Hai algunha cousa que que te podes levar de aquí coa tua granxa? Algunha cousa, algunha historia que viras e dixeras, hostia, isto pareceme interesante, co tempo o mellor podo implementar? Ou é tan diferente os nosos sistemas que non ves nada que se poda implementar? A ver, o que está claro é que as nosas filosofías son xa te diría que van da man, porque son moi similares. O que pasa é que cada un adáptase ás circunstancias da súa zona. Entón, claro, nunca poderíamos facer exactamente o mesmo, me temo, porque xa non manexamos tampouco a mesma raza, non manexamos o mesmo clima, non manexamos o mesmo pasto, que ti vendendo, e vas 2 pasos por diante de min Buah, na variedade vexetal, si, si. Eu aínda estou traballando moito nesa composición de inventos, non? Porque ao final o que buscas é, pues, o mesmo, estábamos falando de sinerxias, porque o suelo tamén ten que traballar solo. Ao final esas especies tamén se complementan unhas ás outras para alimentarse, non só nunha alimentación máis favorable, senón nun crecemento máis favorable. Eh, bueno, eu de aquí gústame moito a combinación que fas de, de húmido e seco, laubicino e de palla. Eu ata o momento non estaba dando nada de palla, che comentaba antes sí, de que vas as a empezar. cámaras, sí. Meto este ano eh, avena e avena, unha mezcla creo que 30-70 me parece. Sí. Eh, bueno, 70-30, 20, de cada menos. Tú que podes, que tes cartos, Claro. xa de que podes pagar ben, que carallo, veña, carallo, e padiando. Que problema hai? Bueno, é certo que ao estar en convencional os precios son os que se están en ecolóxico. Madre mía. Eso é certo. E ademais eu teño a grandísima sorte de contar con un produtor que sei que fai como a min, traballa en convencional pero cos principios do ecolóxico. Claro, que é Non natural. usamos Sí, é natural. non usamos abonos químicos, non usamos piensos, bueno, el dedícase á agricultura, non os piensos non toca, pero non usa fitosanitarios tampouco. Entón, claro, non chega ás producións dos polinantes, non? Que están noutro sistema máis intensivo. Pero bueno, el ten uns valores detrás que o respaldan e eu tamén por iso confío nel. De razas, me chamou a atención Sí. algún especie por aí. Sí, temos de 33% son 100% en Rubión de Oleiras e estamos para chegar ao 100%, estamos xa retirando todo o toro rubio para nos encamiñar a esa raza. O resto están son mestizas, o limusín e algunha fleme.
Son as únicas que sabe. Hai algunha tamén blonda, pero principalmente do restante que teño, o 50% son limusín e un 25% pode ser blonda e cruzada con cel, pero, bueno, Notaba como antes sí, de primeira. Por exemplo, ten unha personalidade distinta. sí. Encima de un toque como un charolés ou blonde, non sabía Sí, que... temos algunha blonda, eso, estamos falando unha playlist en vez a que ten ali a careta blanca, pero bueno, principalmente o que mellor rendimento me está dando sempre é a rubia, para nós é unha raza moi nobre, moi manexable, é o principal que o noso sistema que buscamos. As limusinas son un pouco máis nerviosas e máis inquietas. Bueno, pero As Larry está moi ben. tamén, sí, blondas son algo problemáticas de patas e tal, a veces, bueno, o que elas así na nave, pois tampouco... E a rubia é a máis consistente, boa carne, da leite, é noble, de patas banduras, é unha xenética, a verdade, unha Moi raza... agradecida, sí. Está bo, está bo. Venden que aquí non hai problema con eles, e intentamos, bueno, pues, meterlle o maior respeto posible no medio e unha alimentación e un cuidado. Un cuidado para elas, como me dicen, que es unha granxa de leite, pero para carne. Bueno, la experiencia de Pepe, la verdad que nos ha parecido fantástica. Estuvo muy bueno ver el manejo que está realizando en su finca, que integra tener los animales dentro y también fuera. Es, digamos, un modelo novedoso. Así que, bueno, esa parte nos ha parecido muy interesante y también el que maneja el destete más tardío para mejorar la calidad de la carne, que eso nos gustó bastante. También nos resultó muy interesante en relación a conocer previamente la experiencia de Mónica para ver cómo se manejan de formas distintas y también en algunos puntos similares las producciones de carne ecológica en Galicia y cómo se pueden recuperar cosas de cada modelo.